Cronolóxicamente o seguinte estilo o impresionismo é o que chamamos neoimpresionismo ou puntillismo. Desenvolvese a finais do século XIX, entón contemporaneamente cos impresionistas, comparten con eles as temáticas, esas escenas da vida cotiá, da sociedade parisina, as paisaxes, o uso da cor, a combinación dos primarios coas cores complementarias, pero nos puntillistas cambiamos a técnica. Xa non vai ser esa pincelada empastada, senón que o que van a utilizar no seu lugar son puntos de cor. E outra diferenza é que os pintores puntillistas non pintaban directamente na natureza, senón que realizaban un estudo previo da obra nos seus estudos, realizaban en realidade os lenzos en estudo. As cores, como digo, vanse xustapoñer igual, a combinación dos primarios coas complementarias para que sexa a nosa retina como espectadores a que as mesture, vale? Pero esa técnica basada en puntos de cor é o que diferenza o puntillismo, de aí o seu nome. Entón, poderíamos dicir que a técnica do puntillismo é similar á da fotografía digital, no sentido de que de algún xeito están convertindo as figuras dos lenzos en píxeles. A gran figura do puntillismo foi Georges Seurat, pero tamén hai outros dous pintores importantes, Camille Pissarro e Signac. De Signac, unha das súas obras máis importantes é este Porto de Marsella. Fixadevos que ben se ve aquí a utilización deses puntos de cor para crear este lenzo, vale? Pero, como digo, a figura fundamental e a súa obra fundamental é Georges Seurat. Esta obra que vos piden para comentar titúlase Unha tarde de domingo na illa da Gran Jet, ou simplemente Unha tarde de domingo na Gran Jet. Temáticamente, como vemos logo, é unha típica escena da vida cotiá da sociedade parisina, vale? Esa representación dese paisaxe no entorno do río Sena, dicir, comparte logo o gusto pola representación das paisaxes como fan os impresionistas, nun domingo calquera, non? Nun momento de ocio para a burguesía e a sociedade parisina en xeral. Como vos dicía antes, a pesar de que representa unha paisaxe, non a pintou ao aire libre, el, obviamente, tomou mostras, non? Ou fixo bocetos da súa obra directamente na natureza, pero despois a súa obra rematouna no estudo, non? Tardando case 2 anos en realizara. Por iso é algo que o diferenza dos impresionistas xunto con esa técnica de utilizar puntos de cor. No lenzo observamos 3 zonas claramente diferenciadas. En primeiro lugar, a zona do río, onde observamos, regatistas, barcas, é dicir, persoas practicando deportes acuáticos. Isto tamén nos está falando do contexto do momento, xa estamos a finais do século XIX, as actividades de ocio xa formaban parte da vida cotiá de todas as persoas, obviamente da burguesía, pero tamén das clases máis populares. Outra zona fundamental do lenzo sería esta zona verde que temos iluminada pola luz solar, onde observamos distintas personaxes. Aquí, máis próximas a nosa vista como espectadores, unha nai que pasea cunha sombrilla coa súa filla, aquí unha muller que parece estar pescando, unha muller sentada sobre o verde do campo xunto cun home, máis ao fondo temos unha rapaza xogando, ao lado dunha árbore temos un home sentado, unha muller e un home tamén que pasean xuntos, e en primeiro plano teríamos a terceira zona do lenzo, que sería a zona que vai en sombra, onde observamos tamén distintos animais de compañía. Observamos unha parella, o que parece ser unha parella, ela está cosendo, e aquí en primeiro plano, unha personaxe máis popular, porque se vos fixades, pola vestimenta, a maior parte destas personaxes parecen pertencer á burguesía, en cambio, esta personaxe, este home, pola forma na que viste, seguramente sexa un personaxe dunha clase social máis baixa. E tamén en primeiro plano, temos que parece unha parella, dun home, dunha muller, vestidos de xeito elegante. Fixadevos ela que leva un sombreiro, os dous levan sombreiro, ela leva sombrilla, o vestido que ela leva, símbolo, digamos, de
de clase social alta, el está fumando e ela leva como animal de compañía, bueno, pois un pequeno mono. Compositivamente, bueno, pois é un cadro moi estruturado, exemplo claro dese estudo previo que realizou Soret no estudo, vale? Predominan compositivamente, podemos decir, as liñas verticais que crean as propias árbores, así como, bueno, pois as propias figuras de homes e mulleres que están representadas no lenzo. Pero tamén estas liñas verticais podemos decir que contrastan coas liñas horizontais ou máis ben diagonais, non, que forman as sombras destas figuras. Polo que respecta ao uso das cores, como xa decía antes, os puntillistas van utilizar as cores no mesmo sentido que os impresionistas, a utilización das cores primarias que se contrastan, que se xustapoñen coas cores complementarias para que sexa a nosa retina a que cree esa mistura de cores. No uso das cores, bueno, pois destaca especialmente o uso da cor vermella, que se vos fixades está distribuída ao longo de todo o lenzo, o que nos permite tamén que a nosa vista viaxe por todo o lenzo, creando tamén a través da utilización desta cor unha sensación de perspectiva. Xunto co vermello, bueno, pois tamén aparece a utilización do amarelo, do violeta nas sombras. Acordadevos que os impresionistas non utilizaban prácticamente nunca o negro, as sombras van ter, bueno, pois cores violáceas. Tamén é importante, bueno, pois destacar o uso da cor verde para tanto para, bueno, pois a follaxe das árbores como para o propio chan. Polo que respecta á representación das figuras, como dicíamos no almorzo de Manet, estas figuras faltalles corporeidade, son volumes planos. Podíamos dicir que están reducidas de algún xeito a corpos sinxelos, a formas xeometrizadas, dun xeito moi esquemático. Por iso, de algún xeito, Soret tamén o podemos considerar un precursor da pintura cubista, por esta utilización de figuras, de corpos, sen volume, de forma esquemática. Bueno, a perspectiva xa facía referencia antes, o sea, conséguese coa utilización, con esa alternancia ao longo de todo o lenzo da cor vermella, pero obviamente tamén coa colocación en distintos planos das personaxes, coa propia liña, non, da beira que forma o río con esta illa. Polo que respecto ao uso da luz, bueno, pois aquí é claro que a luz entra dende unha parte esquerda, vale? Crea unha sombra grande en primeiro plano e despois esa luz tamén, bueno, pois crea esas sombras en diagonais as que facíamos referencia antes na maior parte das figuras. Este lenzo, aparte de ser unha representación dunha escena da vida cotiá da sociedade parisina do momento, tamén, como o almorzo de Manet, pretende ser unha crítica á hipocresía da burguesía parisina, porque no lenzo volvese a esconder de algún xeito escenas de prostitución que eran tan habituais no París de finais do século XIX e tamén esa prostitución que se practicaba nas beiras do río Sena. Entón, esa burguesía que non gustaba de ver representado un espido feminino porque consideraba un tema vulgar, que rexeitaba as clases populares, pero que en cambio, bueno, pois facía uso dos bordéis e das prostitutas de xeito habitual, non? Esta parella que temos aquí en primeiro plano considerase que en realidade, bueno, pois non é un matrimonio, senón que el sería unha persoa que vai acompañado da súa amante que a leva, digamos, de paseo esa tarde de domingo. Iso dedúcese porque ela, como vos decía antes, leva un mono collido da man, entón as prostitutas tamén se as denominaba como monas. Esta parella que está aquí tamén sería, bueno, pois a representación dun cliente e unha prostituta. Aquí temos a dous militares que se acercan a estas dúas mulleres que están aquí á beira, que tamén poderían ser prostitutas. E aquí, nisto que vos estou sinalando, temos a dúas mulleres, unha delas que parece que está pescando,
que aquí o que fai Soret é xogar co verbo pescar pecar en francés, que se di e se escreve dun xeito moi parecido. Entón está escondendo esa crítica así velada a esa sociedade e a esa burguesía parisina de finais do século XIX. Mirade aquí, que nestes detalles que se ve perfectamente esa técnica que utilizaban os puntillistas, a distribución das cores non con pinceladas, senón con puntos de cor. Este personaxe que vos decía en primeiro plano, á esquerda, que ten unha roupa diferente dos demais e que por iso, bueno, pues se pode deducir facilmente que é unha personaxe de clase social máis baixa. Fixadevos aquí, o que estamos vendo é a cabeza do mono, que se ve perfectamente esa contraposición de cores primarias coas súas complementarias e esa técnica do puntillismo basada en puntos de cor. Bueno, o seguinte estilo, despois do puntillismo, vai ser o posimpresionismo. En realidade non é o seguinte estilo, senón que estes estilos moitas veces conviven, tanto impresionismo, puntillismo como posimpresionismo, conviven cronolóxicamente e solápanse os uns cos outros. Situamos o posimpresionismo cronolóxicamente a finais do século XIX e principios do século XX. Os posimpresionistas parten das premisas ou de algunhas características dos impresionistas, pero o máis importante deles é que van anticipar algunhas das vanguardas do século XX. Manteñen, como os impresionistas, pois a utilización desas cores primarias contrapostas co seu complementario, a utilización desa pincelada solta, empastada, a mesma temática, paisaxes, distintas series que se repiten no mesmo tema, escenas da vida cotiá, vale? Pero unha diferenza dos posimpresionistas con respecto aos impresionistas é que van recuperar a importancia do debuxo, a importancia dos obxetos. Acordádevos deses cadros de Monet, por exemplo, da Catedral de Rouen, ou algún que vos ensinei da serie dos Núfares, que prácticamente desmaterializaban os obxetos. Bueno, pois aquí volvemos a recuperar a importancia do debuxo e dos obxetos. E tamén as obras dos posimpresionistas son obras máis expresivas. As 4 figuras fundamentais do posimpresionismo son Cézanne, Van Gogh, Toulouse-Lautrec e Gauguin. O fundamental deles, como decía antes, é que anticipan as vanguardas do século XX. Gauguin considérase un antecedente fundamental do fauvismo, sobre todo polo uso que fai da cor dun xeito totalmente arbitrario. Van Gogh é unha figura fundamental para o expresionismo, porque para Van Gogh a pintura de algún xeito é unha liberación persoal, un xeito de expresar as súas emocións. E Cézanne considérase que o primeiro polo que vamos a empezar a explicar, considérase o antecedente fundamental do cubismo, pero como vos dicía tamén, Soret se considera un antecedente do cubismo. De xeito conxunto, todas as figuras do posimpresionismo van influir nun grupo pictórico ruso que coñecemos como a Sota de Diamantes, e entre as figuras desa Sota de Diamantes vai estar unha pintora que é Natalia Goncharova, que realiza ou que utiliza un estilo que se conoce como rayonismo, que xa forma parte das vanguardas do século XX, e como vedes nas imaxes é obvio porque se lle chama rayonismo, porque realizan os seus lenzos a base de liñas, a base de rayas. Hai o Museo Thyssen-Bornemisza de Madrid, creo recordar que ten 2 obras de Natalia Goncharova. Este é un autorretrato dela. Bueno, o primeiro posimpresionista do que imos falar, como vos decía antes, é Cézanne. Tamén é importante recordar que esta pintura dos posimpresionistas e tamén dos impresionistas na actualidade
é unha das máis valoradas económicamente, digamos, das que ten unha cotización económica máis elevada no mercado. Acordadevos que vos dixen ao comezar explicando as características do impresionismo que os xogadores de cartas de Cézanne foi unha das pinturas que máis, digamos, diñeiro recaudou en unha subasta. Bueno, Cézanne alcanzou a súa madurez artística ao redor dos anos 50, foi un pintor tardío, por así dicilo, que ten unha biografía monótona, no sentido de que moitas veces, cando pensamos nunha das grandes figuras da historia da arte, sempre nos ven á cabeza, bueno, pois biografías tráxicas. Este pintor, en cambio, bueno, pois tivo, digamos, unha vida normal, acomodada, sen grandes sobresaltos, por así dicilo. E, bueno, pois a figura fundamental é un antecedente claro do cubismo. As súas características, bueno, pois van ser a utilización de formas xeométricas para a representación das súas figuras, por iso é un claro antecedente do cubismo, no sentido de que os posimpresionistas recuperan a importancia do debuxo. Bueno, pois aquí en Cézanne imos observar nas figuras un perfil, vale, con liñas negras prácticamente en todas as figuras, tanto obxetos como persoas que se representen nos seus lenzos. Como os impresionistas vai renunciar á utilización prácticamente sempre da cor negra e da cor grisácea, as sombras vai utilizar para as sombras esa cor violácea tan característica. Como os impresionistas, bueno, pois representa ou a técnica que utiliza é unha pincelada a base de grandes trazos, e a súa temática, bueno, pois comparte cos impresionistas. Son paisaxes, bodegóns, flores, e moitas destas temáticas forman series, é dicir, é o mesmo tema repetido en numerosas ocasións. A obra de Cézanne pasa por distintas etapas, vale? Pero obviamente a máis importante é a que se considera a etapa posimpresionista. Bueno, aquí tedes algunhas das súas obras previas á etapa posimpresionista. Esta titúlase Olimpia, e aquí tedes unha obra influída polo romanticismo e polo realismo. Con todo, a obra fundamental de Cézanne vai ser Os xogadores de cartas. Desta pintura realizou 5 versións, que vos las vou ensinando aquí. Bueno, a máis interesante, dende o punto de vista, digamos, como influencia posterior sobre o cubismo, é a última versión, que é esta que estades vendo aquí. Esta pintura é unha temática de xénero, unha temática costumista, tradicional, é unha escena de taberna, onde temos 2 homes que están, bueno, pois, xogando as cartas, que teñen sobre a mesa unha botella de viño e un deles que está fumando. Polo tanto, unha temática de xénero tradicional, que isto non é novidoso. O que converte este lenzo de Cézanne en novidoso é o tratamento, é dicir, como representa os obxetos e as personaxes deste lenzo. O primeiro que temos que decir é que é unha composición simétrica na que se contrapoñen formas e xestos. Se vos fixades, no xogador da esquerda ocupa menos espazo sobre a mesa, o xogador da dereita ten, bueno, pois, máis parte dos seus brazos colocados sobre a mesa. Se nos fixamos na cabeza, fixadevos que a cabeza do xogador da esquerda está colocado de forma recta, o da dereita inclina a cabeza sobre a mesa. Se nos fixamos no sombreiro, a ala do sombreiro do xogador da dereita vai volto cara arriba, a ala do sombreiro do xogador da esquerda vai cara abaixo. Se vos fixades no corpo, nas costas, a espalda do xogador da esquerda representase dun xeito máis vertical, máis recto, en cambio o xogador da dereita vai máis inclinado, vale? E se vos fixades tamén nos brazos, o brazo que vemos do xogador da esquerda parece que leva o ombro caído, vale? En cambio, parece que arrinca desde máis abaixo, por dicilo de outro xeito, en cambio, o da dereita leva un ombro máis recto, por así dicilo.
E se vos fixades tamén, a colocación dos dous xogadores no lenzo é diferente. O xogador da dereita parte do seu corpo, ou a silla, a cadeira na que se senta, xa non está no lenzo. Acordádevos desa influencia da fotografía, da estampa xaponesa, que vai ser importante para os impresionistas, pero tamén para os impresionistas, e que influen nestes aspectos, nestes encadres insólitos que deixan, en algúns casos, parte da figura fora do lenzo. Polo que respecta á utilización das cores, bueno, pois utiliza as cores do mesmo xeito que o fixeron os impresionistas, contrapoñéndoas, e neste caso tamén temos unha contraposición no uso das cores na vestimenta destes dous homes. Fixadevos que a chaqueta do xogador da esquerda é dunha cor violácea oscura e o pantalón é de cor máis clara. En cambio, no xogador da dereita temos esas cores contrapostas. A chaqueta é dun amarelo máis claro, mentres que os pantalóns levan esa cor violácea máis oscura. Polo tanto, temos outra vez outra contraposición. Comecei dicindo que era un lenzo, unha composición simétrica. O centro da composición é a botella, que marca a simetría da obra, e fixadevos tamén como sobre a botella utiliza esa cor branca para crear esa luminosidade sobre o lenzo. A utilización da cor branca non é exclusiva na botella, fixadevos tamén que resalta a camisa dos dous xogadores, utilizando a cor branca, ou nas propias cartas tamén temos a utilización da cor branca para resaltar algunhas das partes da composición. Polo que respecta á perspectiva, prácticamente pois non temos referencias espaciais, porque temos a escena moi próxima a nós. Se vos fixades, dá a sensación de que próximo aos xogadores hai unha parede detrás deles, vale? Pero o máis interesante da perspectiva daqui é a perspectiva na que coloca a mesa, que normalmente dice que é unha perspectiva nun plano ascendente. No sentido de que, se vos fixades, parece que a mesa está lixeiramente inclinada cara á esquerda e dende aquí, bueno, pois hai un plano ascendente. É como que temos unha visión en ascenso desa perspectiva da mesa. O feito de que utilice esta perspectiva e o feito tamén de que descompoña de algún xeito as formas dos xogadores convertíndoas en formas xeométricas, convirten a Cézanne nun claro antecedente do cubismo. Como digo, a utilización desta perspectiva e estas formas xeométricas. Eso ves especialmente aquí nos brazos dos xogadores, vale? Que, bueno, pues sobre todo nestes brazos e neste cóbado forman un ángulo recto perfecto. E outra característica que observamos aquí de Cézanne é que utiliza un perfil en negro na maior parte, bueno, pois da representación destes homes, se vos fixades por aquí, nesta parte que estou señalando, ou mesmo nesta parte de aquí, ou, por exemplo, nesta parte da chaqueta, dos pantalóns, a propia mesa leva un perfil en negro. Bueno, outras obras de Cézanne, bueno, pois sería esta serie que realizou da montaña de Santa Victoria. Tamén das bañistas realizou unha serie. Esta obra das bañistas vai ser fundamental para Picasso, porque Picasso foi un gran admirador da obra de Cézanne e considérase que esta obra das bañistas é un antecedente claro desta que tedes aquí na dereita, das señoritas de Aviñó de Picasso, que xa é unha obra, bueno, pues, propiamente do cubismo. Bueno, outra temática fundamental de Cézanne foron os bodegóns. Realizou, bueno, pues, series de bodegóns e bodegóns bueno, pois, de xeito moi constante ao longo das súas etapas pictóricas. A vos pídenvos un bodegón para comentar, que este que tedes aquí na imaxe, bueno, que se titula deste xeito tan pouco original, Natureza morta con tarteira. Entón, a temática, como digo, é algo habitual na obra de Cézanne, realizou moitos bodegóns.
Trátase, como di o título, bueno, pois dunha natureza morta na que observamos distintos tipos de froitas, como poden ser, bueno, pois as uvas, os melocotóns, as mazás. Esas froitas dispóñense, bueno, pois algunhas delas dentro dun froiteiro, outras colócanse sobre un pano, sobre unha mesa, e xunto a estas froitas aparece unha copa, un coitelo. Estas froitas colócanse sobre unha mesa que parece ser unha especie de caixón ou arqueta, porque fixadevos que isto que estou aquí sinalando podería ser a pechadura, e sobre o fondo, bueno, pois vemos un papel no que, digamos, que está decorado con flores, con decoración vegetal ou con follas. Polo tanto, o tema é totalmente intrascendente. É un pretexto para facer unha reflexión pictórica. O máis interesante desta obra é que temos a combinación de distintos puntos de vista ou de distintas perspectivas, algo que vai ser moi habitual no cubismo. Se vos fixades, temos unha visión, digamos, superior, unha visión dende arriba da propia mesa, en tanto que esta pechadura, fixadevos como a vemos, polo tanto, a mesa estámola vendo dende a parte superior, pero tamén temos unha visión frontal na copa, a copa estámola vendo de fronte, e ao mesmo tempo dá a sensación de que este froiteiro, de que este recipiente sobre o que se colocan as froitas, pois é unha visión lateral, como de perfil. Esta combinación de distintos puntos de vista é o que converte, como digo, a Cézanne nun claro antecedente do cubismo, xunto coa utilización de formas xeometrizadas. Mírate, por exemplo, a utilización das esferas para as froitas ou a utilización destas elipses que utiliza para o froiteiro. Polo que respecta ao uso das cores, bueno, pois fai uso o mesmo que facían os impresionistas, combinando cores primarias con cores complementarias para que creen, bueno, pois unha contraposición. Fixadevos na utilización de froitas de cor verde, de cor vermella, alaranxada, a utilización do branco no froiteiro, sobre o pano da mesa para crear esa sensación de luz, eses contrastes de luces e sombras. E tamén outra característica que observamos nesta natureza morta é ese perfil das formas con ese trazo negro que é tan característico de Cézanne. Observámoslo, por exemplo, na copa, no froiteiro, nas propias froitas ou no propio coitelo, vale? E tamén outra característica que se ve na maior parte do lenzo, por exemplo, neste papel pintado da parede, no propio froiteiro, neste pano sobre o que se colocan as froitas, a utilización desa pincelada curta de un trazo vertical, oblicuo, así en diagonal, que fai que se denomine esta etapa de Cézanne como unha etapa da pincelada construtiva. E a utilización desta pincelada en oblicuo, curta, claramente diferenciada as unhas das outras, e se vos fixades, xa non leva tanta cantidade de pigmento esta pincelada como, por exemplo, podían levar a pincelada de Monet en impresión sol nacente, por exemplo, pois tamén, por este uso desta pincelada construtiva, se considera a Cézanne un antecedente do cubismo.